Traballo de todas estas participantes neste curso de confección de traxes regionais e para o seu mestre que está ali escondido porque non quere saber, pediría un aplauso moi especial. Moitas gracias, Santero.
o señor alcalde de Ourense, por permitirnos tamén desenvolver aquí este programa. Gracias. Gracias por axudar a facer Ourense máis grande, señor alcalde.